podo facer para manterme en pé? Cada día que sou vivo, cada día que sou frío, non sei que podo facer para sentirme ben. É justamente porque sabemos que a garantía de futuro e de vida digna para todos e todas as galegas é superar o marco da dependencia e da subordinación. E eu convido hoxe a todos os galegos e galegas, a todas, nacionalistas ou non, galegofalantes ou non, nacidas aquí ou chegadas de fora, a confiar colectivamente nas nosas capacidades como pobo e atrevernos a soñar e construir xuntas unha Galiza diferente. Hai esperanza e hai futuro porque o corazón nacionalista da Galiza continúa latexando. Latexa aquí nesta praza. Somos miles de corazón latexando xuntos, latexando xuntas. Esta é unha forza imparável. Que ninguén vos arrebate o protagonismo. Non necesitamos Césares nen Mesías. Sodes vos, homes e mulleres de nación, as que tedes o futuro nas vosas mans. Entre todos, entre todas, imos a reconquistar Galiza. Entre todos e todas, imos a devolverlle este país ao seu lexítimo dono, o pobo galego. Este é o reto do nacionalismo. Adiante, con optimismo, un sorriso na boca. E que viva o BNG!